que creo que encarna a perfección pois como efectivamente a vostede desconsidera calquera opinión que veña da oposición, porque creo que todos os grupos temos tratado e dado voz á preocupación que ten o sector da dobraxe en relación non só coas consecuencias desde o punto de vista laboral, que como decimos, pois tamén a administración debe ser cuidadosa cando está destruindo emprego. Estamos falando de 200 familias claramente afectadas por un ERE que non parece un ERE, porque como traballan para outras empresas e estes contratos pois son sempre temporais, parece que non se nota, pero realmente había un sector estruturado en torno a unha necesidade da CRTVG, como é o sector da dobraxe, que hoxe, como consecuencia da non execución dos orzamentos que tiña comprometido a CRTVG, realmente están nunha situación moi complexa. E, por lo tanto, nós tamén, cando formulamos esta pregunta, nos preocupamos pois por a precariedade ou por a, digamos, despedimento, ainda que non se esa figura que legalmente se pode adoptar destos traballadores e traballadoras por parte da CRTVG. Mas este tipo de decisións tamén teñen outras consecuencias, porque teñen consecuencias no tipo de programación que emite a televisión e, por lo tanto, en que televisión pública en galego se lle está ofertando aos galegos e as galegas deste país. E esta, por lo tanto, tamén é outra cara deste problema que a nós nos parece que é moi importante. Nos facemos unha pregunta que tamén formulamos por escrito e, nese sentido, a nos gustaríanos que hoxe este debate oral fora xa cos datos que se nos pasaran por escrito, pero a pesar de que se cumpriu o prazo que legalmente está establecido para remitir esa información ao Parlamento, a súa, digamos, a CRTVG non nos respondeu por escrito a esta pregunta e, por lo tanto, é coxo o debate que hoxe podemos ter aquí, porque era interesante para nós que vostedes respetaran tamén, digamos, os compromisos que legalmente teñen con esta Cámara, porque hai unha pregunta para a súa resposta escrita, que hai xa, digamos, máis de un mes que tiñamos que coñecer esa información e a súa, digamos, e vostede, pois non nos respondeu. E isto nos creemos que responde a unha opacidade calculada, porque si ben é certo que en outras ocasións nos ten dado datos, estes datos sempre son parciais, farragosos e non impiden ter unha radiografía clara de que está pasando no sector da dobraxe e, sobre todo, cos compromisos que adquiriu a CRTVG neste sentido. Como decimos nós, en relación con cos datos parciais, entendemos que a CRTVG só está executando o 35% da cantidade que ten prevista anualmente para a dobraxe, o 35% do que se comprometeran a facer no ámbito dese concurso e desa adxudicación que fixeron de produtos de dobraxe, e isto, na práctica, está arrastrando a este sector que, como decimos, ten importancia desde un punto de vista, digamos, do emprego que xenera, pero tamén do tipo de produtos e do cumprimento das obrigas que a CRTVG ten nesta materia. Non nos cansaremos de lembrarlle que por riba de vostede hai leis e por riba de vostede hai unha lei de normalización lingüística que establece que a Xunta de Galiza, e neste caso a CRTVG, ten a obriga de fomentar a produción, a dobraxe, a subtitulación e a exhibición de películas e outros medios audiovisuais en lingua galega. E este artigo, neste momento, está claramente nunha situación crítica. E vostedes están ofertando unha televisión pública que nunha parte moi importante da súa programación ten uns niveis de calidade que, desde o noso punto de vista, non é os que debera de ter, non hai unha aposta clara por unha televisión pública de calidade e non se está facendo unha oferta diversa de medios e de produtos que tamén teñen un público neste país. Eu vou a darlle algúns datos dun informe que fixo a Pradoga e que creo que está moi ben porque analiza o papel da dobraxe, o papel dos produtos dobrados nos diferentes medios de comunicación. Según estes datos, é certo que a CRTVG ten unha emisión media de produtos dobrados que é moi similar a que teñen a maior parte das cadeas, e está en torno ás 14,5 horas semanais. Mas cando analizamos un pouco máis con detalle que é o que se está emitindo, o que vemos é que o 80% das horas emitidas corresponden a reposicións e que moitas destas reposicións son produtos absolutamente caducos.
que podían estar ben nos anos 80, nos anos 90, pero é que estamos no ano 2015 e nos queremos unha CRTVG moderna. Mais é moi sintomático algunhas das cuestións tamén que se nos poñen aquí en relación con que tipo de produtos está emitindo a CRTVG. Por certo, cunha caída das audiencias que se eu fora o director xeral da CRTVG estaría moi preocupada e revisaría unha programación que está levando a tele a uns niveis digamos, de seguidores neste país que é preocupante, primeiro pola función pública, pola función de servizo público e, como digo, polo que eso supón para uns estándares de calidade, para uns estándares de prestixio da lingua galega e de ter aí unhas referencias claras. Pero, en todo caso, vemos como a TVG é a única canle de todas as que hai no Estado que non fai programación de espazos dobrados en prime time. E mesmo, aquí se analiza neste informe que nos fan un caso moi importante que ten que ver como a CRTVG non está apostando polo cinema en galego, nin polo cinema propio deste país, a hora de ter unha programación específica que sexa unha canle, digamos, que amplifique a visualización e a valoración do talento que hai neste país en relación coa produción de cinema, ben sexa ficcionado ou non ficcionado, como a CRTVG é a única canle que non ten unha oferta destas características e como tampouco se está facendo, por tanto, unha aposta porque outros produtos que si se ofrecen en lingua castelá ou en lingua inglesa ou en francés, en galego non os podemos ter. Non podemos ver, por exemplo, películas de grande éxito en lingua galega e que sexan actuais, porque non hai unha oferta real neste sentido. De feito, a última gran oferta que vostedes fixeran neste ámbito de poder ver unha película, digamos, que teña unha relevancia desde o punto de vista do público, que non me meto en que poda haber outros produtos que teñen máis calidade, pero quero dicir de produtos que teñen visibilidade e un público amplo que está disposto a velos, pois fora a compra que se fixera xa hai bastante tempo de Harry Potter, e vou rematando, onde todas as cadeas autonómicas mercaran 2 capítulos de Harry Potter. E vimos que, mentres todas as cadeas de televisión poñían isto como unha das grandes ofertas no Nadal, nese Nadal, a CRTVG poñía a emisión desta película a unhas horas que non tiñan ningún tipo de sentido, e claro, iso fai que baixe moito a audiencia que poden ter. Por lo tanto, nós como non entendemos esta política e como creemos que realmente aquí estamos falando de algo que ten dúas caras, como xa lle decía, unha, que tipo de programación se oferta, como vostedes, por exemplo, non están traballando para que o sector infantil e xuvenil teña unha oferta de calidade naqueles ámbitos nos que hai unha referencia moi importante, como é un público orfo de televisión pública en galego, dunha televisión de calidade, como están desaproveitando ademais o papel normalizador que tiña que ter a CRTVG. Volvemos con esta cuestión, que ten unha parte que non están executando orzamentos, que están facendo unhas emisións de dobraxe que son moi bellas, mesmo moitas anteriores á nova normativa, e había un compromiso de non emitir produtos dobrados anteriores ao último cambio normativo que se deu. Vostedes non están cumprindo eso, e ao mesmo tempo vemos como neste momento están, digamos, neste ámbito aferrollando a visión que hai sobre a lingua galega nos medios audiovisuais, que a nos parece, claro, que é congruente con unha política que non quere normalizar a lingua galega. E creo que iso é un moi triste legado que vostede deixa na CRTVG, que se suma a moitos outros que se veñen denunciando aquí, que teñen que ver xa non só coa manipulación, sino mesmo con unha situación na que a CRTVG está fora da lei, mas iso xa, digamos, que non forma parte desta debate e daría para outras cuestións. Grazas, señora Pontón. Para a resposta ten a palabra o señor director xeral. Sí, señor presidente.